noso, tal e como é un pouco sorprendente, que tendo empezado no 86, houve un momento de Guadiana de 5 anos, pero volvimos á carga, e desde que volvimos á carga, ademais, é dicir, cada 4 meses, un número, 100 páxinas, ou 110, ou algo máis, e seguímoslo cumplindo, pois iso é un pouco, non ten un misterio, ten unha certa disciplina de traballo, efectivamente, por parte de Nova Escola Galega, e un proxecto é feito un pouco realidade para o país, en fin, sabendo que xa algunhas cousas previas e algúns antecedentes comenzáramos xa antes, como saben algunhas persoas participantes e que están presentes aquí na sala tamén. A revista non está encomendada a unha editorial, estivo no seu momento, é dicir, con Edicións Xerais de Galicia, chegou un momento en que Edicións Xerais de Galicia, a través de Manolo Bragado, que tamén militante de Nova Escola Galega, un momento en que dixo, mira, isto pasou a capital francés di que Xerais non ten nada que ver con revistas, con edición de revistas, punto. E aí, un momento de, a ver, que facemos, finalmente, en fin, collémoslo no noso ombreiro e un pouco aí está, e aí está, así como outros proxectos, cunha boa renovación xeneracional, non mirades para mí, non vou decir isto, porque efectivamente eu estou de retirada, desa parte, de tal feito que efectivamente estou no Consello de Redacción, pero xa non figuro conscientemente na mancheta, no número de os nomes de Consello de Redacción, nesa circunstancia. A revista é unha revista cada 4 meses, absolutamente digna, absolutamente valiosa nas temáticas, nas cuestións, e persoas que están no mundo pedagóxico e que están no mundo pedagóxico cunha porta aberta ao mundo non universitario. Tamén é o carácter da revista de estar próxima a niveles non universitarios, e depois, digamos que teñen unha valoración absolutamente positiva dela. A día de hoxe abrimos o buzón da casa, porque creo que hai unha revista, pensaba que sería o número 91 da revista Galega de Educación, era tempos novos, bueno, pero chegará a revista Galega de Educación mañá, que vai dedicado á infancia e comunidade de participación, e a portada leva isto, que algunhas persoas, se non todas, quizás identificaredes, é un fermoso cadro de Castelao. Seña que é un pouco tamén o recoñecemento desde a revista Galega de Educación, leva unhas páxinas interiores tamén con alguna referencia a Castelao, pero fixádemos que rolda de nenos máis fermosa e que atinada para falar de comunidade de nenos e participación. Bueno, vamos a seguir adiante, en fin, como prepararon a xente nova, dice, bueno, do movimento de renovación pedagóxica Nova Escola Galega, que empezamos no ano 83, e empezamos, direino así, procuramos naquel momento construir unha casa común en defensa da educación pública, da educación democrática, da educación galeguizada, etc., porque o fixemos a partir de grupos, de grupos máis pequenos de docentes, e aí estamos, non é fácil, nin o futuro próximo, o futuro un pouco máis lexano, ninguén de nós sabe nada, non é tampouco fácil, pero, bueno, o feito é que aí estamos, e é un instrumento que neste momento o noso país ten un certo recoñecemento sobre ele, un certo agradecemento a este proxecto, dice, altruista e aberto á participación, para contribuir á formación cultural e pedagóxica,
desenvolver lecturas de pedagogía en galego, etcétera, etcétera. Lingua galega, escola democrática, educación inclusiva, educación pública son elementos que están presentes na revista. Hai veces xa a portada do 91 que empezará, aos escritores empezará a chegarnos á casa nestes días, non? Xa non insisto xa na cuestión dos 3 números ao ano, si saber que cada número da revista ten unha parte monográfica, e neste caso, a veces a parte monográfica é unha parte que ocupa moito, visto a importancia e a cuestión, porque de feito este número que vamos a comentar e de que va a falar tamén mellor que a mí, pois debe ser o 80% da revista consagrado a abordar de distintas temáticas e por distintas voces de mulleres ou de homes, a cuestión que nos importa e que está nestes días, ademais, estes días están os medios de comunicación incluso falando de adolescencia, poñendo encima da mesa esta serie e os problemas inglesa e os debates que suscita, pero vemos que sexa por educación sexual, sexa por tantos aspectos que o mundo da adolescencia en particular nos días actuales e de hoxe é algo que nos interroga moito e que vale a pena que nos interroguemos desde distintas dimensións e, por suposto, esta que tratamos tamén moito. Sempre un monográfico que encargamos a aquela persona a que podemos chegar, a que consideramos que ten un coñecemento importante e unha certa conexión de redes. Neste caso foi Pepe Cabido, profesor, pero ten moito contacto con Sonia Fernández, que debía estar aquí e finalmente por razón de traballo no instituto non pode estar. Pois entre eles e sobre todo Pepe Cabido, decir que é persona conocida xa con diversas intervencións moi adecuadas. Estivo aquí, non? Estuvo 2 veces na Ateneo. Claro, 2 veces. Bueno, vale, perfecto. Logo hai un conxunto de seccións, non? Cada unha delas ten un responsable ou unha responsable máis ou menos especialista e hai seccións que son fixas, outras un pouco variables, que non podemos pasar de 100 páxinas ou 102, 104, porque senón nos envíos de correo todo sube o peso, sube o non sei que, hai que estar controlando todo un conxunto de cuestións. Pero a revista creo que quere ser un pouco reflexo da mellor realidade educativa galega, diría eu, non? Habitualmente hai unha entrevista, hai un apartado sobre a lingua galega, sempre en debate, claro, sobre educación social, procurando ver o mundo da escola aberto, comunitario e en contorno, non? Pensar o ensino, novas tecnologías. O número 92 vai sobre a cuestión do digital e abrindo a porta a inteligencia digital e todo eso, non? Tamén son interrogantes, non? Educación no rural, experiencias, atención á diversidade, a veces outras escolas, non sei, de Canadá ou non sei onde, de Alemania, algo que está da nosa man e que parece interesante que contemos, non? Familias, algo sobre o mundo rural, xorretainas, brinquetainas ou panoraula, sempre unha visión un pouco panorámica do último que está máis ou menos aí presente en accións, en iniciativas, en publicacións no panorama galego en relación co mundo da educación. Recensións non faltan e a veces tamén alguna páxina destinada a falar da historia da educación, de alguna faceta da historia da educación. Vemos aí os últimos monográficos, indo desta parte para a máis recente, non?
andar cos tempos das músicas, dedicáramos un sobre as músicas tradicionais na escola, pois andar cos tempos de agora, novas músicas era esta, saúde mental, é unha cuestión ben relevante, interxeneracionalidade, patrimonio e educación afectivo-sexual, con portadas que creo que son relativamente agradables e nunha maqueta que é estable e, en todo caso, varía de color. Cada ano facemos unha variación de Pantone. Bueno, a revista ten indexación en distintas bases de datos. Iso foi unha decisión que tomamos cando estábamos no número 50, de poder incorporar unha nos axuda a disciplinar a nós mesmos no modo de construir a revista e outro dá unha certa visibilidade razonable, non podemos introducirnos nunha revista académica de alto de Scopus, e dentro de Scopus non podemos, pero, bueno, en fin, sin aspirar a eso, que exixe, en fin, as exixencias son superiores, pero efectivamente, bueno, hai unha gama co cal as persoas que escriben tamén saben que, en fin, aquilo que escriben pode ter un recoñecemento razonable en bases de datos de unha certa internacionalidade, sí, eu non atendo nada desto, afortunadamente para min, pero aí estamos tamén en redes sociais nesa parte, e sabedes que rg.gal é moi fácil, rg.gal é posible entrar e ver todo, e non recordo agora exactamente de que o número pasado podemos ver os números completos. Igualmente, si vamos a NGE, nova escola galega.gal, podemos entrar nun arquivo ou nun conxunto de arquivos moi amplio da vida de Nova Escola, que é unha parte da vida da educación en Galicia. Creo que isto é o que quería decir nesta parte, algo máis direi entrando en materia no de hoxe. Si, podedes suscribirte, indicar o seguinte: no día de no día de hoxe, en fin, tuvemos que alixeirar tempo atrás un pouco de post, e ao final sempre quedan revistas, o sea que faremos un regalo. Deixadme ter unha preferencia ás persoas que en principio compren o número, que teñan a preferencia de tal, pero a continuación eu quero que todo o mundo hasta onde chegue aqueles dous lotes que hai ali diante, é dicir, pois todo o mundo pode levar un número, o número 75 gratis, o número 75 da Revista Galega de Educación. Neste caso era un especial número 75 a Nova Escola hoxe, a Nova Escola, pero non a Nova Escola Galega, en conxunto, así en general, e decir tamén nesa parte que a revista o precio de todo público son 14 euros, non podemos facelo en menos, porque hai, en fin, temos tantos gastos para todo isto, no día de hoxe aquí, nas actividades así, en fin, que non hai unha librería por medio que directamente son 10 euros. O sea que, e espero que trouxen 10 revistas, gustaríame que se ventilara todo, en fin, quede esa parte expresada, bueno, e agora podemos, por non, en todo caso, por non parar, bueno, podemos deixalo aí, e entro un momentiño a comentar algún aspecto deste número. Inicialmente iba a ser Pepe Cabido, pero finalmente díxome, mira, xa non estaba en cartel, pasa unha cousa, traballo no instituto, non sei que, tal. Priscila, é dicir, encantado, perfecto, moi ben. Iba a vir si Sonia hai 2 días, a dixo, mira, pasou isto no instituto, é directora do instituto.
E paso esta dada, e eu, señor, ahora teño un pouco que falar eu dese conxunto do número antes de falar. Ai, señor, bueno, sou especialista na cuestión de educación afectivo sexual, o que si, ten moitos, encima, moitos anos e décadas como educador, que tamén ten que incorporar esa dimensión afectivo sexual, pois nas aulas universitarias, no meu caso, ten que estar eso presente, porque algo que se di no número e na revista é que aquilo no que queremos educar convén que comencemos por nós mesmos, que comencemos por nós mesmos, por introducir en nós mesmos esos elementos de dimensión en positivo. Varias cousas que teño aquí marcado, deixando que vir a chuleta un momentinho. Aprender a amar é algo que aprender traballar co alumnado de primaria, de infantil ou de secundaria, todo iso está presente na revista, desenvolvendo esa dimensión. E desenvolver esa dimensión é o cuidado, o afecto, o recoñecemento, o respeto, o compromiso, a confianza, e é traballo na resolución de conflictos, que é da orden afectivo sexual que se presentan nas aulas, traballar estereotipos, moitísimo, traballar masculinidades enfermas, traballar o sexismo, traballar contra a pornografía, educando. Pero todos os elementos están presentes, todos os elementos tiñen moitas facetas, moitas vertentes, e procuramos que estiveran presentes, porque efectivamente ten unha variedade grande de traballos e de artigos. Eu mesmo tiña outro PDF, pero finalmente non, porque hai palabras ben elaboradas por parte de Pepe Cabido na presentación do número, pero me limitarei a facer un rápido recorrido por algunhas cousas, educar na competencia emocional e desafiar a cultura patriarcal, tiña apuntado. Bueno, hai cousas como desenvolver unha afectividade positiva versus o mercado, versus a competitividade, versus o machismo, en fin, todo eso. Hai outro traballo sobre o emocional na escola ante a resolución de conflictos, outro de Abraham Rubin, educación afectivo sexual e filosofía para crianzas, é dicir, un espacio, claro, unha idea que revoloteaba tamén onte por min, a educación afectivo sexual non é un asunto de bioloxía, non é un asunto de medicina, non é un asunto de policía, non é un asunto, é un asunto de educación, pero que ten todo un conxunto de elementos que vai máis alá desta cuestión. Hostia, que Abraham Rubin falaba desto. Hai un artigo sobre pedagogía queer, hai outro artigo sobre, bueno, ese é o de seguindo o orden, o de Chis, que efectivamente non está de viaxe hoxe, e de Amada Traba, dice, educar o desexo e o amor, frente á trampa da pornografía, eles falarán, e falarán da educación dos afectos. Hai bastantes referencias sobre materiais. Hai un artículo específico sobre materiais e recursos para traballar nas aulas, pero, volvendo a reparar na revista, incluso, ademais disso, perdón, hai un anuncio de unha colección de Galaxia, por exemplo, ou hai outro anuncio de Calandraca, que asoman tamén recursos sobre a cuestión. Hai outro artículo
hai un artículo que era de Sonia e outra persona que era separar para compensar, non? Eu recordo que cando volvía hoxe sobre esta cuestión, e digo, si, xa me acordo, hai 3 anos, nós ademais en Nova Escola Galega editamos un boletín interno, un por ano, para consumo das persoas asociadas a Nova Escola Galega. E hai 3 anos escribira Sonia un artigo que tiña que ver con separar, e houve xente que se rasgou os vestidos, varóns, teño que decir, ademais. Como separar? Como separar? Preciso, como separar? Como separar? Non metes a pata, se o di Sonia por algo será, vamos a aprender. Reaccionei, vamos a aprender. Dice, claro. Incluso sí, incluso hai que niños a unha parte e niñas a outra, para poder falar nun determinado momento, logo xa virá, pero hai que facer ese traballo tamén. Bueno, aparece como educar a sexualidade ou a violencia que se desata ao redor deso, a socialización masculina non afectiva, hai un análisis sobre a cuestión, a perspectiva trans na educación sexual. Priscila falará da experiencia con Chis, non? En fin, e máis, non? Bueno, eu creo que mellor xa cabo, porque o que nos interesa tamén é facer, despois da intervención delas, é un diálogo e nada máis. Agradecer de novo a vosa proposta. Bueno, primeiro voulle pedir a Amada que me interrompa en breve se o facemos, porque a mí me gusta moito traballar en equipa, xa o presentou, xa cando comentou Luisa, nos estamos acostumados así, e creo que xa é non solamente a nosa aposta no contido, senón tamén nas formas, e creo que colectivamente sempre se crea máis e en máis profundidade. Bueno, agradecer moitísimo o convite ao Ateneo como ateneísta, estou super orgullosa, ademais de estar ao lado de Amada, e ademais, bueno, pois un pedido de Pepe, que me mandou varios audios, pois contándome un pouco a súa perspectiva, e nada, e la quería comentar porque creo que en varios puntos para min sinala como moitas cousas importantes. O primeiro, me parece como super... como podo dicir, cando dixeches antes, claro, e tienen que falar desto, e o primeiro pensamento foi, ai señor, pois eu creo que iso é o que lle pasa moito ao profesorado, cando se ten que enfrontar o tema da educación afectivo-sexual, o primeiro que se lle cruza pola cabeza é, ai señor, que vou facer agora? E creo que neste sentido, esta revista é unha aposta moi clara sobre que facer, sobre que se está facendo, unha brúxula cun marco teórico moi interesante dende a filosofía, que ademais tamén é a miña escola, ainda que eu non son filósofa, que eu son politóloga, pero a educación afectivo-sexual chegoume a través dunha profesora de instituto, chegoume a través de Chis Oliveira, e o seu enfoque era eminentemente filosófico. Entón, para min, pois é un luxo estar compartindo unha revista onde ese o marco teórico que me parece imprescindible dende o punto de vista tamén da sexoloxía de Amada. Logo, niso, pois podemos profundizar máis. Bueno, agora hoxe pola mañá estive nun instituto onde xurdiu, por exemplo, me gusta moito o coñecemento aterrado. Fixadvos que eu, cando a mí me mandaron, bueno, me propuxo Pepe participar na revista, eu quería participar coa actividade coa iniciativa do Comando de Igualdade, porque me parecía importante, logo profundizamos se queredes, pois dar un exemplo de como se pode facer ben e un exemplo en positivo, porque creo que son tempos nos que necesitamos ilusión e no que necesitamos ver cousas que sí que funcionan, porque senón estamos como todo o tempo pensando nas cousas que non. O que ocorre é que cando me puxen a escribir ese artigo super optimista e positivo, xusto pola mañá estivera nun colexio de primaria onde rapazada de quinto, sexto de primaria me estivera falando da tenda de zapatos do GTA. O GTA é un videoxogo de coches dun mundo virtual onde tienes unha personaxe habitualmente
unha personaxe masculina, non, habitualmente non, solamente che permite personaxes masculinas e habitualmente pues, narcotraficantes, asesinos, drogadictos, cosas así. Entón, ti és ese personaxe e podes ir pola cidade e hai unha parte da cidade onde atopas a tenda de zapatos, le chaman así porque é un simboliño dun zapato, e aí onde ti podes baixarte, podes pedirlle a unha prostituta que suba ao teu coche e logo aí lle podes pagar polos seus servizos, así o presenta o videoxogo, ou se non lle podes pegar unha paliza, tamén tes esa opción, tamén tes a opción de coller co coche e atropellalas, entón eso che dá máis puntaxe. E isto mo contaban nenos, sobre todo nenos, iba a decir nenos e nenas, por este rollo sempre de, pero en realidad eran nenos, de quinto e sexto de primaria, non? E entón eu lles preguntaba dende cando facía que xogaba este xogo, e me dicían que de sempre, que yo ensiño un primiño. De feito, se queres facer a proba e entrades hoxe, os que teñades Netflix, podes entrar e hai un videoxogo pequeno de GTA onde ti podes xogar. Non entrei a comprobar se aí tamén estaba a tenda de zapatos, pero de logo no videoxogo que te compras e na tenda de videoxogos, si está. E ademais agora van sacar unha versión super hiperrealista, non sei que, podes buscalo, é o Grand Theft Auto GTA, e tiven que falar diso. E entón, lle escribín os dous. Lle escribín o do comando, optimista, positivo, que empezaba con unha cita dunha propia alumna, e logo lle escribín o do GTA. E le dixen, es que oye ti. E me dixeron, teñen que ir os dous. E entón, por iso van os dous na revista. Quero agradecer esa generosidade, non? De incluir os dous, porque eu creo que ambos son importantes e ambos son a realidade ao final, non? Hai que ter a realidade presente para tamén poder construir futuros constructivos, que é o que representa para mí o Comando Igualdade. E bueno, nese sentido xa casi que comezaría a falar con Amada, que creo que vai ser o máis interesante, pero logo quería comentar xa para pechar a terceira anécdota, que é o día de hoxe, porque hoxe estive nun instituto, tería moitísimo que contarvos, pero unha das cousas do que falaban foi que nos empezamos a falar precisamente de educación afectivo-sexual e empezamos a falar sobre o xogo da botella. Sabes o xogo da botella? Que ti lle das e te bicas. Bueno, e estábamos falando diso, ia empezar a contar algo diso, e entón di un neno, el de la botella ou el de la galleta? E entón lle dixen, como? Nada. Dixeches o da galleta? No, da igual. Veña, contao. Non quería contar. Entón lle dixo, vale, se lo cuento a fulanito que está ao lado meu e que conte el. Entón lle contou ao oído. E o seu compañeiro dixo, no, isto en alto non vou contar. E entón xa dixo, pero se lo cuento ao terceiro. Xa vi que se me iba de las manos e dixen, bueno, da igual, xa o explico eu. E volvo a contar a vos, coñecedes o xogo da galleta? Bueno, non é un xogo, en realidade, é unha práctica sexual, podíamos chamarlle así, non moi habitual, pero sí presente, digámoslo así, na pornografía. Claro, estamos falando, logo seguro que profundiza Amada neste sentido, pero estamos vendo que o acceso á pornografía cada vez máis pronto, e unha destas prácticas é o xogo da galleta, que consiste en que un grupo de varóns, de homes, se reúnan en círculo y se masturben para eyacular sobre una galleta. El último en eyacular es obligado a comerse la galleta con el semen de todos los anteriores. Esas caras de asco que está exponiendo son as mesmas que puxo a rapazada e son as mesmas que se sinten. Logo, por que iso é unha práctica sexual? Onde está? Onde está a sexualidade? Que sexualidade están aprendendo? Pois fíxate que falando diso o souberon detectar moi ben. Dicían, na humillación. Dicían, es que es unha humillación comerte la galleta. E eu, efectivamente. Por iso, e entón expliquei, por iso nos falamos de que a pornografía, en primeiro da ESO, falei isto, para que vexades como se pode falar adecuando e escoitando moito, non? Porque evidentemente eu xamais entraría nunha hora de primeiro da ESO a explicar o xogo da galleta, pero se mo falan, teño que estar preparada para saber como xestionar, porque senón o que non podo facer é finxir que non o dixe, porque iso significa que ese rapaz non solamente o veu,
sino que, fíxate, ao principio era por facer a coña ou demais, non sei en realidade porque sacou ese tema, porque fixou esa conexión, pero a cuestión é que falamos isto, aproveitamos para falar da humillación, se iso tiña alguna relación coa sexualidade, falamos dos efectos que podía ter a pornografía, pero fixadevos que ao final ele foi capaz de facer a súa pregunta realmente, e a súa pregunta realmente era: isto se fai? Isto é sexo? Porque claro, non tiña que preguntarlo, porque a quen lle conta iso que el veo e que lo dejou profundamente pensativo, non? Isto é sexo, isto é o que me ten que gustar. E a quen yo pregunto? Evidentemente non lle podo contar iso aos meus pais, non lle podo contar a profe, entón a quen yo conto? E me escolleron a mí, porque claro, como houve 2 horas aí de paracaidista, entón, bueno, pois dixo, malo será. E tivo sorte, e eu, por casualidade e por moita formación tamén, que dicilo, e por rodearme de expertas sempre, pois souben reaccionar, pero tamén vos lo digo, eu sei de moitas persoas que forman en sexualidade e que non estou segura de que saberían reaccionar, e iso me preocupa profundamente. Temos que estar moi seguras de que as persoas que se poñen ao frente saiban responder a este tipo de situacións, coñezan a realidade e tamén sexan capaces de transformala. E creo, e xa con isto está perfecto porque non lle paso a Amada, eu creo que aí podemos facer un diálogo interesante, creo ademais que estas figuras de paracaidistas como son eu, fixadevos que falo en primeira persoa, temos que ter moito cuidado con elas, porque creo que ten que realmente estar formado, son a docencia, non? Os docentes e as docentes son quenes teñen que ter as ferramentas, logo nos podemos axudar, logo nós podemos sumar, logo nós podemos detectar determinadas cousas, pero de logo ten que ser o profesorado, porque hoxe xurdiu o comentario de Galleta, pero mellor outro día xurde no recreo, e se a docente ou o docente ten as ferramentas, entón vai poder dicir non, ai señor, senón vai poder dicir, vale, sei como facelo, teño un marco teórico no que actuar, teño uns materiais dos que tirar, teño outras experiencias, de feito, teño hasta contactos dos que tirar, non? Podo escribirlle unha mensaxe directa a Priscila, ou escribirlle un correo a Amada, ou escribirlle un correo a Chis, e teño por onde tirar. E eu creo que iso é o que nos están pedindo moitos docentes, e, esquecía unha cousa fundamental que teño que dicir desta revista, que é maravillosa, non porque estea eu, senón polo seu punto de vista feminista, é que como se pode falar de educación afectivo-sexual sen perspectiva feminista? Mira que ben, perfecto, para que te expliques, Amada, por que tan importante esta perspectiva feminista. E eu alucino porque sigo lendo literatura sobre educación afectivo-sexual sen esta perspectiva, e es que alucino. O sea, non sei como se pode facer nada en xeral sen perspectiva feminista, pero educación afectivo-sexual es que me parece brutal. Esto non sei se os vai interesar moito, xa van marchar para casa solo coa tua intervención dicindo sí, xa me pagou a pena. Bueno, a verdad que sí que é un luxo, non para ela ternos aos que la chama referentes, senón ternos a ela con esta frescura e esa capacidade que ten para enfrentar todas estas temáticas sin que se lle mova un pelo. Una pena se me mueve. Pero se nota. Sí, antes, o sea, a xente moza, a xente adolescente e moza nos pode sorprender, pero muitísimo, nos pode deixar completamente impactadas nestas intercambios de información, sobre todo estamos tratando de facer información. E, bueno, empezando con a pregunta que acabas de facerme, ou facer, non? Como todas as relacións sociais na nosa sociedade, todas, de tipo económico, de tipo afectivo, todas están imbricadas. A forma a conformación do mundo, nese sentido, é patriarcal. Por tanto, establece un sistema de relación que hai unha xerarquía de xénero, que ten que ver coa sexualidade, obviamente. Entonces, nesa xerarquía, si queremos realmente facer coeducación e facer formación, cambiar, facer transformación, se non aplicamos a perspectiva de xénero, mal vamos, porque iso é como un alicerce, hacia onde vamos.
Porque ahora podemos falar de pornografía, ou podemos falar desa serie, a adolescencia, ou podemos falar do incel, ou de calquera outra destas cosas que están ahora de moda. Pero se non temos un marco de como o patriarcado construíu a nosa intimidade e a nosa forma de estar no mundo en todos os sentidos, e especialmente no íntimo, e que igual pensamos que a intimidade é algo que simplemente se produce desde dentro, e non é certo. Esa frase que ti citabas, que nos pareceu sempre como un eslogan moi chulo, ¿no? Que a amar apréndese. Pois claro que se aprende a amar. Non só amar no sentido afectivo de todos os amores que podemos ter na vida, non só a persoa, sino a profesións, a Deus, a quen quera, o que queiramos imaginarnos como amor, que eso apréndese, pero como non o vamos a aprender? Aprendemos o que, o como, e o cando e o donde, e aprendemos todo eso, e todo eso está atravesado por unha línea de xerarquía que ten que ver co patriarcado. En todos os sentidos, sempre. O sea, non me quero falar de amar a Deus, pero evidentemente as mulleres non están tan legitimadas para amar a Deus con todas as consecuencias como os homes, non? O sea, sin máis lógico. E na intimidade, a intimidade é a peza fundamental para nestes tempos nos que as mulleres fomos dando pasos fortes, bueno, digamos que conseguindo moitas cousas, non? O sea, en pouco tempo, o sea, en tempo histórico, moi pouco tempo, e o último recuncho que queda no patriarcado para manter a desigualdade. Foucault dice que o desexo ten un enorme potencial revolucionario, e por eso todas as sociedades se preocupan de controlarlo. Que desexo está máis controlado? Que desexo mesmo se nega. A negación do prazer e o desexo ten que ver coa negación do prazer e o desexo femenino. Non é que aos homes se lles deixe desexar o que queiran, tanto queiran como queiran, evidentemente, non? Pero o desexo que, como categoría social, está máis reprimido, máis negado, é o desexo das mulleres. Por que? Porque no patriarcado está construído para ser a fonte de prazer dos homes, e o que está reivindicando hoxe a dereita, además así, sin máscara, sin máscara. Hai xente colocada a moi alto nivel nos Estados Unidos que non se corta un pelo, digo Estados Unidos porque é o que máis se fala, que non se corta un pelo en decir que hai que volver ao modelo anterior onde as mulleres son nosas. E iso ten que ver, obviamente, co tema da intimidade. Cando escribimos o libro Ámame, digamos, este era o eslogan, máis aprende, polo tanto a educación ten un reto, polo tanto dende toda a sociedade, non? Con tamén esa frase tan coñecida como é a tribu quen educa, non? Entón, evidentemente a escola non vai cargar sempre con toda a responsabilidade de todo, pero evidentemente a escola, por onde está situada, que se dirixe a toda a poboación durante muitísimo tempo, profesionais formados ou con posibilidad de ser formados, maiores neste caso, porque aí hai unha formación nula, hai que decir, prácticamente, quen se forma casi de forma autodidacta, ou máis, arriscando, porque, claro, hai moito consenso nas familias ou na comunidade educativa para decir, sí, fórmenos en prevención de enfermedades de transmisión sexual, sí, está ben todo este tema sanitario, bueno, que teña aí uns coñecementos, incluso moitas veces nas familias, os coñecementos porque xa somos conscientes de que certa información retrasa, iso está demostrado. A educación en sexualidade, mesmo con non ser nin feminista nin nada, retrasa, e te fai que a xente adolescente se xa máis consciente, máis responsable, máis activa na súa propia aprendizaxe na sexualidade e nos propios retos que lle plantea a vida en ese momento. Pero claro, cando nos metemos en outras cousas, por exemplo, cando cambiamos de paradigma en canto a que hai que transmitir na educación sexual, bueno, pois últimamente, precisamente como consecuencia da dereita, desta ideoloxía e do seu pulo, pois vemos como é epiparental, non? Non se pode falar de certas cousas. Entón, como íbamos encamiñadas a meter o feminismo, a perspectiva de xénero, a educación sexual, o que implicaba falar do desexo das nosas alumnas,
implicaba falar do prazer das mulleres, implicaba falar da asertividade, desde onde nos construímos o noso dereito, o prazer. A ver, porque isto entra con moita historia, non? A sexualidade non temos dereito, como ter dereito a ser nai ou pai, non? Non se trata, pero sí, sí, exactamente, aí estamos precisamente. Falase moi pouco do autoerotismo, é dicir, do autocoñecemento, por aí é onde hai que empezar, non? Si sabes o que te gusta, é máis fácil que poidas abrirte nun momento dado a comunicar o que te gusta. Son moitos paus os que hai que tocar. De feito, no artigo quedou un pouco longo. O pobre Pepe tivo que facer bolillos e ao final esta revista foi a 114 páxinas. Porque cando yo mandamos, di, por onde cortamos? Bueno, a verdade que o leo, e non xo leín outra vez, e digo, sí, por onde se cortaría isto? Está un pouco, creo que fostes tío que lle meteu ao final un poquinho de tiseira, e moi ben metida, porque claro, e di, bueno, pues sí, ten un sentido, non ten un ritmo, o artigo ten un ritmo e non sabes un pouco por onde cortar, e comentanse moitos paus, e neste sentido facemos unha afirmación inicial precisamente desde que marco falamos deste marco, da perspectiva de xénero, e falamos non dun marco por suposto, porque outro dos paradigmas en educación sexual que o que defende actualmente a dereita con el setting parental é negalo, creen, din creer que si se nega, a abstinencia é a mellor forma de control, que é o que decía Foucault. Bueno, na que ten moitas máis vertientes esta idea, xa expliquei antes. E tamén, no inicio do artigo, decimos que vamos empregar esta excusa da pornografía, que empezou a dar que falar hai 12, 13, quizás como moito 15 anos. O libro, ese ao que me referín, escribímoslo no 2017, así que ainda era relativamente novidoso, pero xa nese libro xa falábamos da machosfera. Xa nese libro xa falábamos deste fenómeno, porque non se trata da pornografía, se trata de todo un conglomerado, un conglomerado de dispositivos, como tamén diría Foucault, que están aí, por exemplo, o videoxogo, que se referiu antes Priscila, os videoxogos, que se xogas a eles te van mandar a pornografía, están intercomunicados. Está toda esta comunidade da machosfera, que é moi variopinta, moi diversa, que tamén te van a remitir a pornografía, e o que teñen de común é que todos se sitúan na mesma liña ideolóxica de supremacismos, non só de supremacismo machista, sino de supremacismos en xeral. Así que decímonos, non se trata só de falar de pornografía neste artigo, do mal que vai este rollo de pornografía, porque non é porque exista a pornografía, que non é imposible poñerle por todo o campo, neste caso, con esta forma que temos de deixar que as plataformas actúen aí a campo aberto, sino porque en todo caso, as persoas van chegar aí de alguna outra maneira, e o que temos é que facer prevención no sentido de unha boa formación, poñemos bons alicerces, que no caso dos nenos son uns, por eso hai que ter perspectiva de xénero, e no caso das nenas son outras, porque como nos educaron e nos siguen educando de forma diferente, as carencias e as posibilidades non son as mesmas. Así que as nenas arrastran unhas mochilas e os nenos outras. E as mochilas dos nenos son as que nos levan ao tema este da machosfera. Sí, el que estaba explicando agora sobre esta educación segregada, e hoxe unha das cousas que me pasou mentres estábamos todos en círculo, non? E unha das cousas que pasou foi que un neno en determinado momento, isto é super común con adolescentes e en primeiro da ESO, e se aburriu ou lo que sea, estaba escoitando e participando, pero necesitaba facer outra cousa, entón decidiu desatarle los cordones a su compañera da dereita. E entón eu vin esa situación e eu lle dixen a él primeiro, estás aburrido ou algo? Porque dice, no, sabes, por tener las manos ocupadas mientras te escucho. E yo, vale, ¿y a ti te parece bien? Y ella, no, bueno, no sé. Y como, claro, no sabe.
E eu dixen, vamos a falar de asertividade. Claro, e primeiro, non sei, porque non me fixen a pregunta, ou seja, que hai un libre acceso, e isto non é este caso que me pasou pola mañá, pero me ten pasado co pelo, que lle estén diante, que lle estén tocando o pelo, que lle estén abrindo e pechando a chaqueta, e es como, pero vamos a ver, pero a ti estás a gusto con esta situación, porque se ti estás a gusto, a mí non me molesta que te estén co pelo, pero non te vexo a gusto, entón, que está pasando aquí? Y es como, bueno, me da igual, está como, bueno, pasividad, o sea, como un rollo de tal, y es como, claro, ¿cómo llevo el sí? O sea, ya ella le he tenido que ensinar asertividad, a él no, él lo tiene clarísimo, o sea, él le está aplicando, no, me apeteció hacerlo, él lo hice, y ya está, y non hai máis, y entón, él di, e se non quere que faga, que me diga que non. Que un paso máis. Eu, de primeira... Eres cero empática. Eu paso. Cero empático. E logo se ela ten que dar un paso e impoñerse a si mesma. Eu non sei se canta a xente aquí do mundo do ensino, non? É docente, pero, por exemplo, me imagino tirando clase Historia da Pedagogía, Historia da Educación, Historia da Educación, sí. Grupos de magisterio, de que es? De pedagogía. E maioritariamente femininos. Sí. Quen falaba en clase? Quen falaba? Os chicos. Eu teño clarísimo. A ver, Andrea, quen falaba? Sempre a rapazas, a maioría das veces. Eu dou aulas en magisterio con grupos que son desproporcionadamente femininos e o grupo de rapaces, sobre todo ao principio, nas primeiras aulas, son os que falan, os que actúan, os que piden a palabra, e as rapazas calaban. Non, na miña falaba máis as rapazas. Elas estaban construídas. Sí, logo xa van collendo confianza e tal, porque eu dou en primeiro cuatrimestre, tamén hai que dicir. Entón chegan realmente pensando que a súa voz non vale nada, non? Esta cosa. A onde íbamos con isto? Cuando dixete eso de educación segregada, que de repente vimos desta mañá e dixen, es que es esto, claro, e esa educación, o sea, falarles de asertividade e del cordón de zapatos é educación sexual, evidentemente que sí. Pero claro, iso me custa que a xente o entenda. Por exemplo, é habitual que xurdan cousas en aula, por exemplo, en primaria, non? E eu chego aí e xurden conflictos de aula, de, pois, se burlan de mí porque paso moito tempo co meu amigo, mira, ademais é que nos conecta moito con esta educación segregada. Non, é que fulanito e fulanita eran super amigos, e entón que empezou a dicir toda a clase, ai, se gustan, sois novios, non sei que. Conclusión, fulanito e fulanita se deixan de levar, e entón temos unha aula segregada por sexo, rapaces por unha parte e rapazas por outra. Non se estou exagerando nada, no círculo que fixen hoxe era un círculo perfecto de rapazas por un lado e rapazas por outro. Pero que nos colocou así? Non fomos nós. Vale, e que pasou aquí? Por que? Contade, explicadme. E me di un neno. No, pues porque temos intereses distintos. Que intereses distintos? Nos, fútbol. E ellas, compras. Pero vamos a ver, comprobei o calendario do móvil, era 2025, dije, bueno, qué suerte, pensé que había viajado yo a escola franquista de repente, non entendía nada. Nada, unha vez que entendí que non eran as leis da física, sino el patriarcado en todo su esplendor, empecé iso a desmontar. Sí, rapazas, estás agora, e en concreto, en que estás pensando concretamente? En deterxentes? No. E entón dien, no, en ropa. E yo, claro, te entiendo, como tú non te vistes. Entonces, bueno, y empezó ahí, empezaron a discutir y como un poco a desarmar. Pero claro, tampouco é culpa do neno, porque o rollo é, como foi segregado por sexo, é toda a información que ten desas nenas é a información que atopa nos videoxogos estes que vos conto, no que escoitan na rede, no que escoitan na casa, que teño certas sospeitas por todas as cousas que dixo o neno, e no instituto me contan que hai un campo para un lado, campo para outro, campo de fútbol para eles e elas están no outro. Ás veces me contan, sí que fan deporte, son ás veces al bríe. Entonces, claro, tienen aulas totalmente segregadas por sexo. El profesorado está loco, porque ¿qué hago?
porque non os podo, que fago, os obrigo a estar xuntos, é todo lo contrario de lo que se suponía que, bueno, en fin, temos aí esta segregación por sexo como, xa vos digo, moito máis que fai 10 anos, estamos peor nese sentido, noutros moitos estamos mellor, pero nese sentido de segregación brutal, e este sentimento de resignación, de me deixo facer das rapazas, moi perigoso e ninguén o está, e dicían, claro, cando vou ás aulas de primaria e tal, elas queren que eu fale de órganos sexuales e que me metan todos os marrones que eles tenen medo do pin parental, pero eso non é o que os rapaces e as rapazas necesitan, o que precisan é falar de lo del cordón, e o que precisan falar é do xogo da botella, e precisan falar de lo de la valleta, pero non necesitan saber necesariamente o sí, o también, cuidado, o tamén, pero non é esa a urgencia non é esa. Se me están contando que xogando o xogo da botella, por exemplo, bueno, todos os chismes vos veño a contar, pero porque teño moita son moi significativos. Claro, que eu todo vexo así como... Claro. E entón me contan, por exemplo, agora o xogo da botella, que eu xogaba tamén cando era pequena, bueno, eu non xogaba porque era moi pringada, pero a xente xogaba. E entón ti xogabas a botella e te dabas un bico. Vale, agora a opción, agora hai dúas opcións, bico ou lavazada. Ti podes escoller entre darlle un bico ou pegarlle. Cal é a opción que máis escollen? Pegar. Claro, la violencia te expone menos, fíxate. Porque é moito mellor que penses que te odio a que penses que me gustas, de que todos sepan que me gustas, pero existe a posibilidade de gustarte, entón xogo, e a posibilidade do beso aí está, e xogo con esa posibilidade, coa posibilidade de que alguén me bique, pero o habitual é que ninguén me bique, senón que me leve unhas hostias. Eso é educación sexual, falar deste xogo da botella é educación sexual. Outra posibilidade é bico ou prenda, quitarme unha prenda, e entón como me entero desta dinámica en concreto? Me entero porque me contan que a eles xa non lles deixan, que a esa clase xa non lle deixan xogar a botella, e non lle deixan xogar a botella porque lle prohibiron. E por que porque lle prohibiron? Que lle prohibiu? O cole e os pais. Por que? Por culpa dunha nena. Que pasou con esa nena? Estábamos xogando a botella, ela xogou porque quiso. Ela sabía as normas e xogou porque quixo. Chegou un momento onde a nena quedou espida, solamente quedou coas bragas, e entón a nena empezou a poñerse colorada, se empezaron a encher os ollos de babas e se queda inmóvil, non di que non, en ningún momento di que non, ni en ningún momento di que pare, dentro un ataque de ansiedade, claro, empieza a respirar. Entón, que diga o resto da clase? Que le pasa? Que le pasa? E entón aí os pillan. E cando los pillan, solución, le prohibimos o xogo da botella. Nunca máis nada. Nunca máis nada. Entón, lectura da clase por culpa desa nena, non nos deixan xogar a botella. Educación sexual, falarles dos órganos sexuais, falarles, amosarles un preservativo, non. Preguntarles, por que credes que a nena actuou así? E como deberíamos ter actuado? Como gostaría que actuáramos se estiveramos nesa situación? E de a pouco foron entendendo perfectamente que esa nena, entón falamos de cando facemos as cousas por presión, porque se a nena, por que a nena participou en realidade? Bueno, pensemos, que hipótesis temos? E entón, bueno, pois por presión. Sí, porque unha vez fixen unha cousa que non quería facer, pero como todos os demais fixeron e tal. Contractual, a sexualidade non se pode medir en termos contractuais. Isto costa moitísimo que o entendan. Se ti aceptaches tal cousa, entón a tes que levar ao final. Se ti aceptaches xogar a botella e agora te toca bicar, non hai xeito de que ti non te biques, non tes dereito a facelo. Non, pero me puse nerviosa, pero non me gustou, pero pensei mellor. Ti dixeches de xogar e se remata. Ainda que esteas pasando mal, ainda que vexas agobiada, ainda que vexas ansiedade, ostras, esa é educación sexual. Ainda que non requira sexo, que a sexualidade non é soamente sexo, sino sería moitísimo máis elevado do que ten que ver con iso, con o terreo emocional. Por eso, Amarte, ese libro
aínda que xa teña anos, sigue sendo igual de interesante e non caduca, porque fala deste marco xeral que é o perigoso da sexualidade. Non é que non utilicen preservativo porque non saiban que existen as ITS ou que existe o risco de embarazo, senón porque non hai capacidade de negociación, porque as rapazas lles pasa como cos cordóns, que si él non lo saca, que palo decirle que se lo ponga. E eles non o poñen, porque a ver si cando o poño perdo a erección, como máis importante a penetración, entón non me quero arriscar, porque ademais si perdo a erección xa non son un home-home, porque un home-home nunca perde a erección, porque un home-home sempre ten desexo sexual, sempre en calquera circunstancia, en calquera idade, con calquera persoa. E esa mensaxe do porno, unha delas, pero das máis principais. Entón, eso de a educación sexual é traballar todo emocional, non? Que é un pouco, en realidad, a liña da revista toda esa, todo Claro, mato. e darlle a volta, aproveitemos este modelo para facer un contramodelo e falar moito máis da sexualidade, en tanto que os alicerces da mesma non teñen que ver necesariamente co que chamamos acto sexual, senón con toda a nosa forma de afrontar a intimidade, a vida. Eso que ahora incluso se chama, que dice, ahora xa non hai intimidade, hai extimidade, non? O sea, xa está todo exhibido, todo exposto, non? O mercado entrou a saco, e entón realmente que é o que hai que preservar aí? Pois justamente o que o mercado non te deixa preservar, que é a afectividade, que é aquilo que ni se compra e ni se vende, como decía la canción, el cariño verdadero, que non ten por que ser amor, enamoramento, pero que ten que ser afecto, empatía. Entón, ese é o que temos que construir nos rapaces, e que o porno é o antimodelo, non? Como todos estes xogos, como todas as mensaxes da machosfera, son justamente o contrario, decirles que teñen dereito, por eso do dereito á sexualidade, polo libro ese, derecho al sexo. Non, non tienes derecho. Tendrás dereito en todo caso, efectivamente, as túas prácticas sexuais, as contigo mismo e as que logres que alguén este contigo en esa viaxe. Además, non tes dereito, entón todo ese rollo del 80-20 e toda esta historia, un invento da machosfera, porque son incapaces de realmente aceptar cal é a situación e un cambio de fondo pensante na situación das mulleres que está arrastrando os homens, pero que hai moitos homens que non queren situarse frente a eso. Entón, en ese sentido, o contexto educativo ten que lograr que aos rapaces nesa idade de formación colocarlos frente a que tipo de home queren ser, non? Pero claro, eso tamén obviamente ten que xogar con algo que logo tamén desenvolvemos no artigo e que desenvolveremos neste libro que estamos ahora escribindo a tres manos, que é todo o traballo nas familias, o compás que ten que ver nas familias, o que decía Priscila, aprender a amar e aprender sobre sexualidade vai moito máis alá, porque senón sería biología, mas unhas nociones de higiene sexual, podríamos decir. Pero claro, este non é o tema. O tema é como amamos desde nós, e iso se aprende desde que nacemos, desde que somos cachorros que se nos acaricia, que os estímulos táctiles, o afecto, o amor, considerar o corpo algo sano, ver os corpos, estar en presencia dos espidos, ser querido, sentirse querido, claro, porque todo isto logo na adolescencia é moi importante. Xa sabemos que vai haber unha ruptura, que é necesaria esa ruptura para medrar, pero se hai unha base, non podes perder o contacto como se ve que se perde, por exemplo, na serie esta adolescencia que nos eche a dicha, donde non sinala ningún culpable, pero sinala Eu creo que sinala tanto a sociedade no seu conxunto. Igual era... Sí. Podíamos abrir a comentarios y preguntas. Hablando de todo esto, estaba pensando qué importancia lle dades a comunicación. É dicir, a comunicación como ferramenta, que eu creo que é a ferramenta para resolver a grande parte destes problemas, e falo de unha comunicación de calidade. É dicir, unha comunicación de calidade que eu falo, que respondes, eu falo, que respondes, eu falo, que respondes,
presencialidade, comunicación verbal, comunicación non verbal, o ton, etcétera, etcétera. Que importancia lle dades a este marco? Porque eu creo que unha das cousas que hai que ensinar a amar, evidentemente, se pode ensinar, pero eu creo que tamén hai que ensinar a comunicarse. Quero decir que non hai que enseñar a comunicarse solamente en estes temas sexuais ou afectivos, sino en calquer tema, ¿no? Porque eu creo que, e agora eu creo que corremos un risco moi grande, porque agora, sobre todo a adolescencia, creo eu, estánse acostumbrando a que hai unha comunicación de baixa calidad. É dicir, unha comunicación digital en redes, pois é unha comunicación asíncrona, eu comento algo, ti respondes igual en moito tempo, etcétera, etcétera. Non é unha comunicación de calidad, non é unha comunicación o 100% ver como outra persona responde, etcétera. Que importancia lle dades a comunicación? Ao menos, precisamente, xa no libro e agora tamén neste artigo, falamos dese aspecto, porque é fundamental. A comunicación ten que ser aberta e sincera durante toda a vida, desde pequerrechos. O tema de responder as preguntas adecuadamente, non? Por exemplo, algo tan sinxelo como responder as curiosidades que a veces se presentan explícitamente e outras veces implícitas nas situacións. O feito de, en calquer situación cotidiana, vendo unha película ou vendo calquera cosa, non só sobre o tema sexual, sobre calquer outro tema, estar abertos a contar, comentar, explicar e a dialogar, non a dicir isto é así, sino a deixar sempre esa porta aberta ao diálogo a que hayas, porque senón non é comunicación, obviamente. Entón, claro, aprender a comunicar é fundamental. E ademais, bueno, por referirnos a este tema concreto, da adolescencia e da película, que cando precisamente a comunicación se porta. Nós tamén pertenecimos a ese momento, un momento da nosa vida que xa temos moi esquecido, aqueles nosos 12, 13, 14, 15, 16 anos, esa pubertade ou ese momento de isto, non se nos ocurría tampouco preguntar en casa certas cosas, a inmensa maioría da xente, non? Primeiro porque poría en evidencia, non? Pois a nosa intimidade que non queríamos compartir con eses adultos que ademais probablemente foran adultos represores, non? Para que isto se poida dar, e ainda sabendo que na adolescencia isto é complicado, temos que sempre precisamente manter esa comunicación aberta, esa canle comunicativa aberta e non xulgar, procurar non xulgar, é difícil e hai que aprender a non xulgar, tampouco a non situarnos frente a esas persoas. Todos estamos en proceso educativo toda a vida, pero dende logo non formulalo desde este punto, e desde logo estar atentos a que outra para que a comunicación tamén sepas as claves, non? Creo que vas por aí un pouco, saber que están recibindo é moi importante, non? E ese é precisamente, eu creo que un dos campos donde se están producindo máis fracturas na comunicación, porque a inmensa maioría das familias non teñen idea, imagínate la galleta, ni idea do que está pasando, ni idea. E ademais agora tamén cando teñen algunha dúbida, teñen tan fácil ir a internet e se preguntan cousas sobre sexualidade, que lles vai a aparecer? Pois non lle vai a aparecer precisamente esa sexóloga, ese sexólogo guai feminista que lle vai a abrir, non, vai a aparecer outra cousa. Para chegar aí, o algoritmo, vamos, hai que darlle caña varias veces, non? Para chegar e que poñernos de escriba, o que se van topar precisamente toda esa outra información. Entón, claro, na transición, unha revista como esta e as famosas escolas de pais e nais eran importantísimas, pero eu creo que agora son aínda máis importantes. Porque claro, onde podemos comunicar ou aprender tamén unhas familias de outras, non como solucionar a situación, pero sí un pouco ter antena de que está pasando. Eu creo que tamén das unha clave cando falas desa deshumanización. Claro, están moi expostos desde idades moi temperás, cada vez máis temperás, de verdade. Estou super preocupada con este tema. Que eu vexo tan sós e tan soas, de verdade. Bueno, non me voy a liar porque tampouco é o meu tema, pero me preocupa moito. E esa deshumanización sí que a vexo.
esa incapacidade de detectar ou de ler as emocións da outra persoa ou que esas emocións me preocupen. E disso estábamos falando, non? De esa nena que se la ve agobiada e a mí eso non me genera nada. Entón, están moi acostumados a iso, están acostumados incluso como autorrelato de a mí non me afecta. Eu podo recibir insultos a diarios e a mí non me afecta. A mí os meus amigos me poden dicir día así día tamén pago, es un normal, que es tonto, que es despistado, que non dá una, es que es burro, es que es tonto e non pasa nada. Outro día me contaba así como 24 horas do día e era este rollo, porque todos aí porque entro na clase e es como, no, pasa, es que es tonto, es que no, bueno, a ver, como que es tonto, no, pero es colega, es mi amigo, ¿verdad? Lo llamo, es mi bro. Pues entonces, como le dices que es tonto? Y que no, es que es tonto, es que no se entera. Entonces empezamos a falar disso, entón di, claro, no, pero nesta clase nos tratamos así, pero levámonos ben, pero es que es tonto, gilipollas, es tonto, no sé qué. Vale, vai a clase, vai a casa, e entón xoga os videoxogos un rato, e entón xogan a estas cosas online. E entón se meten los cascos, e entón teñen el minuto 1, un extraño diciéndole madafaka, yo qué sé, cualquier tipo de bitch, madafaka, vale, se quitan los cascos y están os seus pais diciendo todo el día con los videojuegos, es que no vales para nada, no hago de ti nada bueno, de verdad, otra como me traigas una suspensa, de verdad que te mato, es lo último tal. Y el niño se va a dormir y completa 24 horas de solamente relacións nas que o maltrato é a norma. Non hai ninguén que non, nas 24 horas completas que te pregunte ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Estás bien? O que sepa como estás porque te conoce. E o que pasa é que non saben reaccionar tampouco. Entón, cando ti lle preguntas ¿cómo estás? Te miran como se estuvieras preguntando marciano. Rollo, ¿qué? ¿Por qué me preguntas eso? ¿Qué hice? Non fixe nada. Antes preguntan ¿qué tal? Non vengo aquí non están acostumados e, polo tanto, o sea, nin están acostumados, non reaccionan ben cando lles preguntas que tal, e a ti que te importa, pues bien, non sei que. O sea, este punto de non te quero contar nada de mi vida, porque además todo o que eu diga pode ser usado en mi contra. Entrade ao perfil de redes sociais de calquera adolescente, non teñen fotos, non teñen post, teñen stories que se borran en 24 horas. E teñen outra rede onde realmente suben as cousas para que vexan outros amigos. E teñen outra parte que é de mellores amigos para mostrar realmente o que son. Entón, todos estos mecanismos de protección para que en realidad ninguén saiba quen son, porque se alguén descubre quen son realmente o pode utilizar na miña contra. Ostras, tía, bastante ben están para vivir nese mundo. Que ademais nos descoñecemos, entón tampouco os podemos axudar. A mí casi me parece máis milagroso o ben que están saindo para a realidade que viven que o mal, quero dicir, cando saen mal digo, pues normal, enténdote perfectamente. Que ferramentas temos contra iso? Recuperar ao humano, recuperar a comunicación, dedicarlle tempo, e non vamos nesa onda, non estamos nesa onda, estamos na contraria, ou seja, xa non charlas de igualdade, formación en igualdade, cada vez menos, a ese diñeiro a inteligencia artificial. Nos sustitutivas, unha cousa da outra, eu flipo. O sea, me doi unha ternura, porque vexo a mi página de Facebook e puña, cando foi despois da pandemia, non imos volver á normalidade, porque a normalidade era o que estaba mal, tal, que tierna. Pensando que ia mudar todo, que a educación emocional ia ser o centro, porque habíamos aprendido na pandemia que ao final os seres humanos éramos sobre todo emoción, humanos, e que éramos coidados, éramos vulnerables, e de repente íbamos a volver un mundo onde íbamos a ver que eso era o fundamental. Que bonita, que cookie. Bueno, hai que ser así un pouco tamén inocente, ¿no? E confiar noutras posibilidades. Bueno, porque en todo caso nas análisis que se fan sobre que leva a estes mozos, ¿no? A Reddit e a todos estes a facer o que fan e a estar aí enganchados nese mundo de deshumanización e de soedade, de illamento e de frustración constante que teñen que conducir hacia a agresión, a veces tremendo, pois é precisamente o cariño, é o que poderíamos decir necesitan un abracito, é o que están pedindo.
E claro, é difícil abrazar a estos seres humanos. Pero a verdade é que lles faltou e o necesitan, claro. Aí hai todo... Outro día leí algo sobre a resocialización dos fillos e fillas da xente que entrou na yihad islámica, sí? E eu creo que as técnicas son as mesmas, porque é xente que aprendeu a odiar. A xente que aprendeu a odiar ten que desaprender. Así que, digamos, hai que facer aí, bueno, pues tamén, ¿no? Socialmente un esforzo a distintos niveles, ¿no? Especialmente nos sistemas educativos que eles, e en este caso xeral, que é eso, aprender, por exemplo, toda esa educación emocional. Nas aulas non se lle presta ninguna atención a eso, non hai momento no currículum ni no que é como se chama, o calendario non é, bueno, as horas, o día, os horarios, a programación. Non hai ningún momento para relaxarse, contar, explicar emocións, non hai, non existe. Isto é brutal, porque en primaria tes estes rollos de asamblea da clase e logo de repente pasas a primeira de primaria, que é un momento de supercrisis, porque cambia todo e ya nada máis. E en titoría que facemos deberes. Sí. Ou é unha sesión de control. Entonces, claro, o de bronca, que é peor. Claro, se non reflexionamos sobre isto, que pouco non, que decimos o compromiso do sistema en xeral, da sociedade como tal, e facerse cargo de que o que está pasando, precisamente, eu polo menos todo o que leí de persoas expertas analizando o tema da machosfera, todas chegan ao mesmo tipo de conclusión, e é que todos esos homes que están aí, que son homes, ainda que, bueno, é unha anécdota que logo se tal o tempo a conto, necesitan afecto, necesitan amor, aprenderon a odiar, porque non tuveron a oportunidade de apreciar, de desenvolver, pues eso, a afectividade, a empatía, e todas esas cosas que son moi educadas nas mulleres, non? Hasta un extremo mesmo malo para elas, máis malo para nós, porque nos deixamos desatar os zapatos, é simbólico, e que, sin embargo, os homens todo o contrario, claro, este rollo de ser complementarios é moi malo, moi malo. Temos que ser, como, bueno, se insiste tanto, non só nos no libro, obviamente, temos que ser todas as persoas completas. Ninguén é media naranja de ninguén, ni nada, nada. Todas as persoas temos que ter o grado necesario de autonomía, o grado necesario de asertividade e tamén o grado necesario de afectividade e de empatía e de saber cuidar, porque todos os seres humanos necesitamos ser cuidados e cuidar. Esas criaturas non aprenderon a cuidar, algo fallou no seu proceso educativo, e como non aprenderon a cuidar, son incapaces de ver esta sensación de temor, de ansiedade nesta nena, e son capaces de humillar como unha galleta, e eso lles dá satisfacción, e eso elevado á sexualidade, pois imaginaremos, e iso é o que fai o porno, presentar e relacionar o erótico e a excitación sexual coa humillación e coa violencia. Pediste aí a palabra, sí, e logo volvís a... Bueno, uno sempre aprende, ¿no? Las mulleres listas, eso está moi ben. Esta chega empírica a intentar amañar o que se está dando, atacar o que está ocurrindo, a mí parece ben. E, sin embargo, non se me vai da cabeza que as dúas referencias que se fixeron a biología foron un pouco como para considerar unha abordaxe biolóxica como insuficiente. Non vou a reivindicar a abordaxe biolóxica estrictamente, senón algo que para mí, para a miña aprendizaxe de home mal educado nas tentacións, no pecado e no inferno, e polo tanto na reiteración da instinto predador sobre as mulleres, sin entender ben por que había cousas que me atraían de forma desesperada, hasta que, leído Desmond Morris, leído Carlos Marx, reflexionando, dime conta que eu era un bicho, falades de mochila, a mochila que levamos é a do reptil. Temos instintos, non se fala dos instintos, é mellor falar de emocións, vale, me vale, pero a fame e a sede están na xenética, o escape, a fuxida están na xenética, e o desexo sexual e o atractivo polos caracteres secundarios está na xenética, polo menos
para un poñamos 80% de XX e XY. Estamos aí. Por lo tanto, eu creo que nocións de antropoloxía, é dicir, como se fixo o ser humano? Que somos? Esa idea de familia humana, de vida, que por outro lado nos vai a chegar, non direi a amar, pero a simpatizar con outras formas de vida, a reconciliarnos con a natureza, que aquí queda isto aparte, pero creo que vai no mismo paquete. E nos vai a evitar a hipertrofia do ego, que eu creo que está na base da soledad, da chulería e da agresividade masculina. A hipertrofia do ego. Eu só como reacciono. Non teño asideiros, está o atallo da violencia. Biología evolutiva, antropoloxía. Como a base de todo eso que decides vos. Bueno, eu entendo como a base. Como a base polo demais materialista. Contra... Claro, Foucault fala do deseo, pero por que sentimos deseos humanos? Foucault non o di. Por qué? Porque somos bichos. Porque somos monos e antes fomos reptis. Está todo aquí, no hipotálamo, no cerebro, porque o neocórtex é así. Hai que relativizar a cultura, polo tanto se relativizaría o consumo, hai que relativizar ese hipertrofiado, polo tanto se ampliaría a nosa capacidade de sentir como iguais a todos os seres humanos e como semellantes a calquera forma de vida. Sí, vou pedir brevidade xa, porque me parece, non? Sí, temos 5 minutinhos ainda. Non, se a biología é a base. O que pasa que a sexualidade tal como expresamos, por lo menos, non sei desde cando diría, pero bastante atrás, desde que somos humanos, ten moito de cultura e de aprendizaxe. O sea, como nos desempeñamos, o que nos atrae, o que nos gusta, o sea, o que nos excita. Eu non sei como está... Como neste momento a xente que é adolescente sinte excitación sobre algo. Eu recordo que na miña adolescencia casi calquera imaxe, casi calquera cousiña, joder, agora ante esa extimidade e toda esa profusión de imaxes que non estou para nada xulgando, para nada, pois ten que ser completamente diferente e iso cultural. É dicir, evidentemente a base biolóxica e o noso cerebro reptiliano está aí, pero que nos desempeñemos e bueno, con maior ou menor, como diríamos, fiabilidade metodolóxica, efectivamente a abordaxe antropolóxica que veu dicir é que hai moitas formas de ser home e moitas formas de ser muller e tamén moitas formas de relacionarnos sexualmente e evidentemente a base biolóxica e sin ningún desmerecimento, somos bichos. Eso non faltaría, quizás me expresei mal, pero para nada negaría eu eso, ¿no? Si no, bueno, dije, non sei, ahora con esto de inteligencia artificial quizás acabemos sendo outra cosa. Pero bueno, que decir que todo, como nos relacionamos cos demais, como nos aproximamos aos demais, ¿no? Por exemplo, falase moito, comentamos no libro ese, o de Amarte, o Amo, me amo, que ten varios títulos, a incapacidade, e iso tamén ten que ver, obviamente, todo que ver coa cultura, máis al lado de sexo, de por que desexamos, a incapacidade de cada vez máis adolescentes de enfrentarse á relación, aos pasos que hai que dar para ter unha relación sexual física con alguén, non por pantallas, nin vendo pornografía. É dicir, como está faltando o tempo que lle temos que dedicar a calquera aprendizaxe. Eu sempre lle poño exemplo, eu non sei xogar tenis, nin ancestar, porque para eso necesito tempo, non? Práctica, darlle. E claro, practicar na relación, na interacción, necesita tempo, non hai outra forma de facelo. Non nacemos aprendidos. Somos animales, pero non nacemos aprendidos. O sea, non nacemos con un programa instintivo acabado, como moitos animales. O apareamento se fai así, e así se fai, o fan todos así. Nos necesitamos aprender. E claro, está faltando a aprendizaxe. Hai incluso unha palabra para describir isto, chamase ambliopía social. Entón, están faltando as ferramentas. E claro, faltar esas ferramentas, esa capacidade para vernos, para mirarnos os ollos, para vernos nos demais, a reacción, cando algo te aturde e te produce frustración, é a violencia, porque a violencia, ademais, na nosa sociedade non está nada capada. O sea, se algo, o sea, porque sempre decimos, non, é que aos rapaces non se les deixa expresar as emocións. E cando o meu nome disto, digo, non é verdade, isto non é verdade. Hai emocións que se capan e emocións que non se capan. E temos unha sociedade moi violenta.
toda ela, pero moito máis amplificada no caso da socialización masculina, que se consinte, se parece normal, está legitimada, se considera natural, e, bueno, en ese sentido, sempre todo un discurso sobre a sexualidade e como deben aprender as criaturas, que os homes non poden controlar a súa sexualidade, que hai que joderse. Entón, como son seres moi racionales, eso sí, son superiores ás mulleres porque son hiperracionais, pero a la hora del sexo son moi reptilianos, e entonces, claro, non poden controlarse. Entonces, como non poden controlarse, ¿quién tiene que controlarlos? Nosotras. Así que si non fuiste eficaz controlándolo, a culpa es tuya. Carajo, qué bonita forma de argumentar, Eso, fíxate, eso levado, non era a pregunta que quería facer, pero é que o comentario estamos escoitando estes días, ¿no? Con lo de Dani Alves e la sentencia. Claro. ¿Cómo se le ocurre entrar en el baño con él? A ela. O sea, a víctima é a culpable. Xa firmaches un contrato. Xa está. E non podes no medio, se el chega e che fai unha cousa que non che gusta, non podes decir, se acabou, me voi. Non podes, porque como lo excitaste e non se pode controlar, pois a culpable eres ti. Bueno, esta non era o que quería preguntarvos. O que quería preguntarvos é, eu agora xa levo 12 anos fora de ensino, e quería saber se hai algunha perspectiva de que a educación sexual entre como materia na escola, e se esas, que decíamos, esas escolas de nais e pais, se esmoreceron, morreron, hai posibilidades de que hai centros en que se fan, non sei, como está un pouco a cousa? Pristi, que estás máis... Eu estou super orgullosa das miñas escolas de pais e nais, das que me convidan, que ademais, bueno, creo que é un tema que sí que preocupa moito, e creo que é un tema sobre o que temos, sobre o que sentimos que non temos ferramentas. Que as promoven. Que centros? Pois aqueles que teñen familias feministas. E que entren na escola no currículo, difícil, non? Bueno, despois do de escolae, non... A partir de non si hai un camiño aberto para isto. Pero notades que está explícito, pero que falta os alicerces fundamentales, que é a formación inicial e continua do profesorado para abordarlo realmente. E unha materia, a ver, a transversalidade é maravillosa, creo que fixo referencia antes Antón, e é porque evidentemente se queremos educar na sexualidade non se trata de dar unha aula especificamente dedicada a esta temática durante todo o tempo, eso estaría fenomenal, pero tamén ten que estar impregnando todo o currículum. E entón, por exemplo, cando aprendemos literatura ou música, ou arte, ou cando aprendemos calquer outra cousa, en calquer outra materia, a lírica amorosa, que nos está abrindo unha erótica diferente, que nos pode proporcionar uns imaginarios distintos, desde logo non tan zafios como as da pornografía, non? En calquera caso, por mala que fora a poesía, de verdad. Entón, obviamente, todo ten que estar, non? Pero fai falta, efectivamente, esa por esa materia. E neste momento, estará aí no medio, hai unha proposta a partir de un deseño curricular, pero que ainda non está realmente consolidado. Hai moito que traballar aí nese campo. E ademais, o que son os deseños curriculares faise moi burocráticamente, concretamente na comunidade nosa, non sei exactamente, pero na comunidade nosa, a partir do momento en que chegan os decretos de Madrid e se abre o territorio, resolvese moi burocráticamente, moi administrativamente, e aí está, e xa están os currículos aí, xa están no DOGA, e que a xente os traballe mal. Para esta presencia de hoxe eu enviei un escrito amable a 60 centros públicos. Evitei o de infantil, non tiña por qué, pero puxen todos os CIP, os TIP, os de secundaria, é dicir, todos, probablemente como en fin, mandas ao centro e roga ya a dirección que yo traslade ao profesorado, non? Vale. Moría no correo, que é complicado, o sea, eu son pesimista, pero non porque non haxa profesorado consciente ou familias que tal, sino porque non hai un apoio sistemático institucionalizado, e porque, fíxate, unha cousa que me gustou moito da adolescencia de esa serie foi ese primer capítulo onde se ve todo o dispositivo de seguridade para actuar despois de que ocurra un evento.
que non está no segundo capítulo onde mostran a educación. Entón, se non traballamos na prevención, o que vamos a seguir é invirtindo que o discurso xeralizado, tamén moi apoiado pola extrema dereita, da penalización, porque ti falas con todos estes rapaces e che dicen, o violador a la horca, matémoslo, A él e a que súa familia. violen a sus hijas. O sea, solamente hai este espíritu de pola miña nai, yo fan a miña nai, yo fan a miña irmá e lo mato. Pero cuando salves, cuando es mi cantante favorito, cando é un familiar, cando é tal, entón é denuncia falsa, entón era así, entón claro. E entón aí está o problema, se non traballamos na prevención, imos ter que seguir poñendo cartos na punición, no sé, na punición. claro, neste sistema punitivista, que é o que mostra moi ben a serie de adolescencia nese sentido, non? Está todo o sistema preparado para que facer cun cativo, pero hai que facelo antes. Bueno, mil gracias. Temos que pechar.